Así quedou a finca deste veciño de San Andrés de Sebe tras a visita continuada nas últimas 3 semanas dun xabarín. O animal arrasou con todo o millo, provocando numerosos estragos na súa leira. E desde 3 semanas para cá veño aquí o jabalí todos os días. Todos os días. Estou chamando ao señor da zona da Xunta que leva o tema este, hai días que eu teño chamado a 70 veces e non me colle o teléfono, non sei o que pasa aquí. Gostaríame que esta gente actuara porque eu teño esta veiga de millo, quero meter o herbicida, xa nem sei se le mete herbicida, se non le meta, porque se vai así vai-me levar a veiga toda, a ver que solución esta gente dá. O veciño asegura que esta situación leva repetíndose nos últimos 28 anos e asegura que a súa produción foi reducíndose á metade. Aquí é o millo, e depois noutra veiga, que esa veiga non está aquí, e o ano pasado saquei 150 alpacas e este ano, o daño que me fiz o jabalí, saquei 68 alpacas, nem sequer a mitad. A parte da veiga que o jabalí destroçou, eu colhi, frezeina para non estar aos buratos a ver se ele deixa de vir, mas penso que vai volver a vir igual. Joaquín Ignacio, farto de que a Xunta de Galicia non responda ás súas queixas, asegura que continuará pelexando para que se lle abonen todos os danos, tendo en conta o valor real do millo perdido. Por iso gostaríame que esta xente, os que mandan unhas leis, non viven do campo, porque se viviran do campo, non daban esas leis. Ou mellor non saben nem que é o jabalí. E debense dar de conta que a xente do rural ten de vivir, senón a xente do rural para onde ten de ir? Ten de ir á Xunta que me deem de comer ou que me deem un soldo deles, que eu penso que sería o normal. Joaquín anima tamén a todos os veciños da parroquia a denunciar os danos, xa que asegura que soamente unindo as súas queixas poderán encontrar unha solución a esta terrible situación.